Bo día, Noa. Moitísimas grazas por estar aquí connosco para falar un pouco de universidade. De nada. En principio non sei se sabes que temos eleccións a reitor ou reitora o día 6 de maio. Pois non. Non o sabías? Non nos avisaron tampouco. Non vos avisaron de momento. Non. Pois polas redes sí que o mandamos, pero notamos que un dos problemas é que, aínda que mandamos moitísimos correos, o que nos din nas xuntanzas que tuvemos con distintos colectivos de estudantes, que xa non ledes o correo e que temos que buscar outra fórmula para comunicarnos con vos. Non? Depende un pouco de quen o mande, a verdad. Se é unha profesora ou así que conozcamos, eu creo que As do sí móvil que... sí que o vedes, non? Sí. Pero o resto pasa así, sin pena ni gloria, non? Sí, porque a maioría tamén son como máis para xente que está en cuarto e cousas así, entón xa pensamos que non ten que ver co resto. Bueno, nós temos pensado facer unha intranet específica onde só estea a información que verdadeiramente vos importa, non? O que vos atinxe. Neste caso, pois isto tamén vos atinxe, porque vos tamén tedes representación no claustro e tamén hai eleccións ao claustro o mesmo día 6 de maio. E aí, pois, podes ter representantes da túa facultade que poden, pois, estar manifestando pois, as necesidades, as demandas que tedes os estudantes, e aí pois, aproban cousas como, por exemplo, o calendario escolar, entre outras, non? Entón é unha oportunidade para que tamén poidades presentar as vosas necesidades, non? E as vosas propostas, non? Entón aproveita para enterarte quen se presenta ao claustro pola túa facultade e tamén para poder votalo, exercer o teu dereito. Mellor, sí. Ben, con respecto á vida universitaria, non? Ti estás arriba no CUBI, non? Sí. E claro, bueno, pues está bastante afastado da cidade, non sei se tes problemas de desplazamento, se tes coche, como ves un pouco esa... Incluso a vida universitaria, non? Porque a vida universitaria non é só acudir ás clases e ás prácticas, senón tamén pois facer relacións coas persoas, facer outras actividades culturais, deportivas. Sí. Como é a túa experiencia nese sentido? Pois para subir ao Cubi, por exemplo, sí que vou en bus porque non teño coche. Cando teño clase ás 9 da mañán, que é a primeira hora, sí que é complicado porque vivo en Castrelos, entón a miña parada é a última que hai antes de chegar ao Cubi, por así decilo. Entón, cando temos que subir ás 8 e pico, máis ou menos, pasan como 3 buses cheos, máis ou menos, e ata o cuarto ou así non nos podemos subir porque non cabemos no bus. Non hai maneira de sentarse tampouco, sempre imos de pé. Entón, por esa parte sí que un pouco máis complicado. Bueno, pois o primeiro, entón, teremos que incrementar esa frecuencia dos buses, non? Sí, Das lanzadeiras, non? Temos aí un acordo con Vitrasa, pero podemos reforzalo e podemos melloralo, que é unha das nosas propostas tamén que vai no programa. Pois está moi ben. E despois do resto, quedas polas tardes, facedes actividades, porque eu teño a sensación de que as facultades quedan moi desertas, non? Pola tarde, que a xente remata as clases Sí. e inmediatamente marcha, non? Sí, tamén a min gustame aproveitar para comer na casa, para facerme así máis comida máis consistente, por así decilo, que se como na facultade ou así, sí que é máis un bocadillo ou algo así lixeiriño, porque non teño clase pola tarde, este cuatrimestre, entón sí que pola tarde igual vou tomar algo coa xente da clase así, pero non subimos ao Cubi para nada, porque está moi... Bueno, tamén queremos un pouco fornecer algúns aspectos, non? Pois que haxe algunhas áreas un pouco para tomar un café, para comer un bocadillo, non? Ese tipo de cousas, non? E que haxe un pouco máis de vida na universidade, non? E que haxe actividades, que haxe torneos, e iso que fomente un pouco que as persoas que irán facer vida universitaria, non? Que botamos un pouco eso en falta, non? Sí. Na Universidade de Vigo, non? Un pouquiño. Bueno, e ti como estudante de traducción e interpretación, evidentemente estuveste de Erasmus, non? Recientemente. Que tal a túa experiencia como Erasmus? Sobre todo sodes na vosa facultade, non? É onde está a tasa máis alta de estudantes que marchan. Sí. E que tal a túa experiencia? Pois moi ben, o Erasmus como tal foi increíble, paseino moi ben. Sí que no que respecta á universidade, nas asignaturas sí que foi un pouco máis complicado, porque a universidade a que fun eu foi en Turku, en Finlandia, e non había carreira de traducción como tal, ali fixen Languages, entón... A convalidación complicada, Sí. despois ao voltar aquí, pero coa facultade non tuveches ningún problema? Non, sí que me axudaron en todo o que puideron e tal, e ao final sí que hubo algúns fallos das asignaturas, como que en cuarto teño que facer cousas de segundo, pero as de cuarto xa teño convalidadas algunhas, entón así Claro, como que un aí o que pouco... temos que buscar é un pouco as equivalencias, non? Sí.
ao non ser a mesma titulación, ao mellor estabas nun mestrado incluso ou algo así. Sí, estaba como si foran grados máis superiores ou Claro. algo así, e claro, non había as asignaturas de traducción como tal, que son as primeiras que temos en segundo de traducción, entón estou nas facendo este ano, e así está un pouco Bueno, pero ese é un descadrado. pouco o obxectivo do Erasmus, non? Que non só sexa a asignatura X ou Y a que vas a cursar, senón tamén ter unha experiencia diferente, non? Sí. Abrirte ao mundo, non? Ao estranxeiro en particular, e ver incluso como se traballa noutras universidades, non? Sí, que o sistema educativo era moi distinto, xa pola forma de avaliar os Bueno, en exames. Finlandia están moi avanzados, non? Aí tamén podedes aportar ideas, non? Deso que te comentaba antes, de formar parte do claustro, non? A vez cando ides por aí a diversos sitios, e pois mira, aquí facían así, isto estaba desta maneira, non? Entón, traer esas ideas tamén é moi boa a universidade e que nós, pois, pouco a pouco podamos ir integrando esas novidades, non? De países que están máis avanzados Sí. que a nós, como é o caso de Finlandia, evidentemente. Sí, porque por ali sí que intentan máis facer como máis traballos en lugar de exames, como fomentar o traballo en equipo entre toda a xente que está na clase, eso como máis traballo día a día e non centrarse únicamente no exame final. Sí, bueno, creo que eso é algo tamén no que vamos ter que avanzar nos vindeiros anos, non? Sobre todo, bueno, máis incluso no caso da túa carreira, non? Desde que entrou a intelixencia artificial, pois xa non ten moito sentido facer esos exames memorísticos, non? Sí, Que viñamos facendo, non? Hai que facer outro tipo de traballos, que a xente aprenda a buscar documentación, que aprenda a ser crítica co que atopa, non? sí, Ese tipo de cousas, non? Ese traballo en equipo, cambiar moito a forma de ensinar, non? sí. Sobre todo pola parte da IA sí que nos están ensinando que tampouco temos que preocuparnos demasiado porque ao final sí que imos facer falta, aínda que sexa para revisar o que está facendo a IA, porque de Claro, momento... esa era outra pregunta que quería dicirte, non? Vale. Estás rematando agora a carreira, empezas Sí. a pensar na empregabilidade, e aí chegou aí como un huracán, non? Un furacán que vai como arrasar un pouco con algúns aspectos, non? É unha Sí, das cousas, pois, a rapidez con que fai a traducción, non? sí. Pero ti non ves un problema e crees que non vai haber ningún problema aí nese sentido. Home, sí, problemas vai haber seguro, pero bueno, que eso, que de momento tampouco é que fagas cosas perfectas, entón temos que revisálonos de algunha maneira. Tamén na miña carreira temos a parte de interpretación, que eu creo que a interpretación sí que vai ser imposible sustituíla, aínda que xa se intentara nos Bueno, hai Óscars esas así. gafas, non? Que falase a vez que xa hai algún instrumento por aí Sí, destos novidosos, non? O que non sei como funcionan claro, eu tampouco. de momento, pero bueno, que a veces asusta un pouco, non? O Sí, rápido que van as tecnoloxías, pero eu creo que en calqueira caso, en calqueira profesión, nós temos que ir aprendendo e mudando, non? sí, Entón, tes os alicerces da carreira e iremos, pois, bueno, buscando a senda de camiño sí, máis asentada a medida que vaya evolucionando e que vayan evolucionando todas as novas tecnoloxías, non? sí, utilizalo máis como unha ferramenta que a que nos sustituya, como por exemplo ao principio, cando se empezaron a utilizar os traductores automáticos e as memorias de traducción e todo, tamén se sentían amenazados os traductores, pero ao final, pois, foi unha ferramenta de axuda e a min pareceme que a IA tamén a podemos utilizar para que nos axude. Bueno, ademais eso, que nunca a intelixencia artificial vai sustituir a intelixencia natural, Claro, evidentemente, eso hai que telo en conta. sí, sempre. Pois moi ben, pois espero que disfrutes da túa estancia na Universidade de Vigo e que cada vez pois podamos facer unha universidade pois máis dinámica, máis aberta ao mundo, porque é algo necesario, sobre todo no ámbito da túa titulación, en xeral de toda a universidade, non? Mellorar esa internacionalización e mellorar pois tomando bons exemplos, non? Desas universidades punteiras, esas universidades avanzadas en países europeos, e que poidamos pois, ter tamén unha universidade de Vigo que sexa coñecida a nivel internacional e que teña unha reputación magnífica. Moitísimas grazas, Noa, pola túa palabras e pola túa experiencia. A ti. Grazas. Grazas a ti.